Ai, lalelo! Bos días. Hoxe imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso. Bos días, Manuela. Ai, moi buenos días de Dios e la Virgen María, Pero mira, bonita, non te chejes moito a min que podeche pasar unha desgracia. Pero que di, Manuela, de que desgraza fala? O que oer, miña filla, o que oer, es que non somos nada, non somos nada. Non dijo por ti que estás moi ben de salud, gracias a Dios, Pero podes ter un percance. Pero que cousas ten, Manuela? Xa me dirá vostede que me pode pasar a min. Pois calquera cousa, que andamos polo mundo e non estamos libres de nuestro Señor, Que mira, que che pode pasar? Pois, por exemplo, que corten un pine que che cae na cabeza, ou que veña un relámpago del cielo, aínda coxa hai sol, e que te abran dous. Ou peor aínda, que afogues na lama como unha pinta. Ou peor, miña filla, o peor de todo, parece que foi Dios que caer nun pozo. Pero, Manuela, como vou caer eu nun pozo, Non diga parvadas. Ai, miña mija, que hai calquera, Porque mira, conta a leyenda por los séculos de los séculos que había un home que moi bueno non se medía con ningún veciño ni falaba mal de ninguén e achegouse a un pozo como este, caeu e afogou como un sapo. Pero que me di, Manuela? O que oes? Ui, pois está moi escuro, non se ve nada. Ai. Oh, pero ten unha acústica estupenda. Ai, a acústica sí, ese é o tipo da pedra. Pero espera que te axude eu que vai haber mellor acústica. Pero non avisei. Ai, Dios mío, que pudo matar sobre la cabeza. Estar ben bonita. Non, sáqueme de aquí, Manuela. E mira que avisei, así é que a xente busca o peligro esta juventud. Meus amiguiños do Air Galicia, hoxe o programa vai dedicado a iso, a todas as catástrofes e percances que pasan nas nosas vidas. Así que, mirad aí, non vos mover, bonitos, que é un programa moi educativo, moi humano e cultural. Emerxencia nacional, catástrofes, desgrazas, etc. O de todos os anos. Este ano, 5.000 e pico. 1.000 e pico. Se acorda, Ai, Dios mío, nos di a Dios e la Virgen. E eu. Jarra aquí domando la sacha. Arrea parece que por dar corriente. Nos diputados patarais sentados e forjados como a cabra, sí. Pero o sol non queredes, caramba. Bueno, señor Feijóo, veña aquí porque teño un problema grandísimo. Ai, Dios mío, non salimos dela. Pero bueno, antes de nada, decirlle que está usted moi guapo hoxe, Pero vostede non se dá conta que nos están vendo. E que marda, burriño, que estamos en confianza. É que nos están vendo. Arrea! No, agora ter vergonza, pero cando ves pedir o voto pola casiña, daquela ben insistes, Bueno, corramos un estúpido velo. Vamos a ver, eu teño un problema grandísimo, veña aquí, porque resulta que caeu unha representadora desas moi repugnante nun pozo, e tenemos que quitala. Ai, Dios mío, señor presidente, usted que ten mano dura, que podemos facer? Vostede ten un inmenso problema. Home, que teño problema hasta aí chejo, meu amigiño. Ai, Dios mío, non só que temos será que rescatala, dixo eu. Non por nada, que a min dame igual que te ali, e máis fai un eco moi bonito. Pero sabe que pasa? Que eu quero coller a auga. Ata teño medo que se morina ali, Que me di usted, señor Feijóo? En 10 días nos volvemos a xuntar. Ai, Dios mío, señor Feijóo. Que lle parece? Lle parece aceptable? Da súa boca todo me parece aceptable. Mire, 10 días xa non me parece moito, Pero sabe que pasa? Non pola presentadora que é unha repugnanta, senón por min, que eu 10 días sin lavar os meus baixos, parece unha eternidade, Porque eu cada 7 días, fájame falta ou non, eu lavar miñas artes e as miñas partes públicas. Que pasa? Cada unha ten as súas costumes, ou que? Vamos a ver, o que me pode axudar eu creo que é usted, señor Feijóo. A ver, que me di? Axúdame ou non me axude? Eu non quero partir o goberno. Ui, non quere partir o goberno, marrea, chico. Vin perdir aquí o tempo. Fora mellor que estuvera debullando no millo que ganaba o día. E ti é ben inútil. Inda nin do mango sabes agarrar. ¡Qué barbaridad! ¿Habéis visto esta noticia? El gobierno gallego no hace nada para rescatar a la presentadora que se cayó en un pozo. Ser foi vos unha desgracia moi grandísima, pero a culpa foi dela porque se chegou ali tan alegremente e ninguén a mandou. Ahí hablaste, gallego. En Euskadi, cuando vamos por el monte, tienes que tener cuidado donde pones el pie. No vaya a ser que pises un zulo y te caigas dentro. Pero qué mentalidad tan atrasada tenéis, En Cataluña no tenemos estos problemas de zulos y de pozos,
Allí solo tenéis problema con los socavones que se tragan barrios enteros, no te jodes. Perdona, Pachi, pero los socavones no son un problema nuestro, ¿eh? Son un problema de Madrid que no sabe cómo hacer un tren. ¡Hala! ¿Qué? Ya estamos, ¿no? Aprovechando con la primera ocasión para echarle la culpa a los madrileños de todas vuestras miserias. Non, jefe. Estamos falando de que non somos nada. Unha desgracia moi grande. Unha muller que caeu nun pozo. Joder, macho, desde luego es que los gallegos no nos ganáis para desgracia, ¿eh? Coño, no me extraña que seáis tan llorones. El castigo, incendios forestales... Es que... ¿a dónde vais vosotros? ¿A dónde vamos a ir? A tirarnos, coño. Joder, mira que soy insolidario, coño. Que están los gallegos otra vez con sus catástrofes, joder. ¿Y qué hacemos los españoles cuando uno de los nuestros está en problemas? Arrimad el hombro, coño. Venga, Tron, pon rumbo a la Bacolla que nos vamos a limpiar el chapapote de voluntarios. Milleiros de voluntarios de todo o Estado están a chegar ao lugar da catástrofe para axudar nas tareas de salvamento da nosa compañeira da Televisión de Galicia, que segue, repito, atrapada no interior deste pozo. Temos hoxe connosco a Lino Pérez, coordinador do operativo de salvamento. Bos días, Lino. Bos días, que tal? Que sabemos da situación nestes momentos? Pois a cousa está algo parada porque o choio non é fácil. Estamos pensando en abrir unha pista para ter o guindastre que tire pola infortunada para arriba. Pero claro, os propietarios das fincas non queren que ellas estraguen coa maquinaria. Normal, vocês non entenden. Sí, pero haberá outras alternativas. Claro, tamén estamos pensando en fazer un buraco ata o pozo, pero claro, estamos esperando polos permisos de patrimonio porque dis que está o pozo catalogado. Sabemos algo da situación da nosa compañeira? Espera que agora yo digo. Como estás, criatura? Ainda mantén as constantes vitais. É un exemplo para todos nós. Ten unha ansia de vivir. Espera, que aí che vai o bocadillo. É de mortadela. Moi ben, segundo vostede, Lino, que medidas deberíamos tomar para que desgrazas como estas non volvan a ocurrir na nosa terra? Tres medidas. Primeira, penas severas para os pirómanos. Segunda, multas para os propietarios que non limpen os montes. E terceira, prohibición do paso de buques monocasco pola nosa costa. Vostede pensa que con estas tres medidas lograremos que ninguén volva a caer un pozo? Home, eso nunca se sabe. Eu non lle podo asegurar 100%. Agora xa sería un avance. Ben falado, caramba! Mi boriña, a min encólleseme o corazón ver esa pobre desa rapaza aí metida nese pozo. Tier moi sensibilidad. A Riaquela mandou meterse no pozo. Muller, pero xa unha vez que cae podían facer algo por sacala, non? Bueno, tamén eu cada moitas veces e as cachafras nos rodillas, e máis cachafras nos fociños, e máis a mí ninguén me botou na mãe ni máis xuda, Quero que chegar a final de mes. E máis non me quitan do pozo que un burato ben grande. Tes burato, tes que... Arre, carallo, que burato, parece a cova do rei Centolo. Pero que me dixo, esta cara de cabalo, castrón. Oh, e ti por chamar a atención non sabes o que has de facer. Que problemas tes ti que se poden comparar cos desa rapaza? A ver. Mira, pois teño moitos, e que che dixo na cara? Claro que quero. Pois teño as almorranas. Xa sabía eu que tiñan que sair as súas almorranas a relucir. É que se non o di reventas, filla, Pero vai dunha vez aos serjas a que te operen. Xa fun, pero resulta como que eu este fandango no pozo, gastaron todo o presupuesto que tiñan pos especialistas hemorroidales e agora teño que esperar o ano que veña pa que me curen. Que exageradiña eres, ti todo ao redor teu. Abur, Purila! Ti onde vas? Vou axudar a chorvexe que caeu no pozo. Ai, mira para ela, que solidaria que me é. Ai, Mira para ela, mira para ela. Mira, para que despois digan que todos os voluntarios veñen de fora. Arre, parece cáspera fantasma. Mira, María Beatriz, varlle decir a esos pan de Basti que veñan tamén aquí á nosa casa e que veñan gravar no mingo a cámara de televisión, que lle vou enseñar as miñas almorranas e van ver o que é unha catástrofe natural de todas as de la lei. Vale, guai. Abur. Cóidateme. Pon aí a jata salvaxe. Leva só MP3. Pero costolla, que te pensas que vou ir coas dumbas destapadas, nena? E ti levas o dese? Sí, claro, como vou ir para estes xogos? E ti levas o... Costolla, nena, non me ofendas. Como non? Claro que, onde se viu ir de salvamento sen priva, neno? Descarado. Fumando porro xa pola mañán. Ou é que sodes así de idiotas? Boa, un pouco das dúas cousas, Puril. Os ridículos sodes, carallo. De que disfrazados? De espermatozoides? Vamos de voluntarios da pava do pozo. Aí está. De que? Ai, me cago en diola, pero como que de voluntarios? Pero xente como vos é que está jodendo o país, coño.
Perdona, nós estamos aquí traballando para paliar unha traxedia. Claro. Eu que merda é eso de paliar unha tragedia? Pero non sodes idiotas. Queredes joder o país e arruinalo. Vos non vos dades conta de que cada vez que hai unha tragedia, de que se afunde un petroleiro ou de que arde un monte, en Bruselas mandan cartos para facer autovías, coño, e trens de alta velocidade, carajo, e portos exteriores, cona. Buah, eso está guai, non? Pero que é un porto exterior? Eso son cousas de persoas maiores que a ti non te interesan para nada. Entón é bo que esa reportera no pozo. Claro, é cojonudo, coño. Mirade, rapaces, cada pobo ten a súa idiosincrasia. E nós estamos especializados en dar lástima. E despois de anos practicando, coño, agora é momento de recoller os froitos. Buah, entón o rollo ese do prestige todas esas movidas están guais. Ah, claro. Outro máis! Outro máis! Outro máis! Buah, que guai! O rollo é que tamén nós vamos porque quedamos ali cuns coleguitas para facer o rollo do salvamento e á vez botar unhas risas e tal. Pero que egoístas sodes a juventud, que egoístas sodes. Así non hai progreso. Mirade, rapaces, agora mesmo en Madrid están pensando en facer un parador de turismo ao lado do pozo. Mima, parador de turismo. Claro, coño, con campo de golf. É un balneario que se vai encher coa propia auga do pozo da tragedia. Cousa maravillosa, toda en pedra, con moitos postos de traballo. Que Buah, que desfase, chorro. Aí o tes. O Pozo da Solidariedade. Campo de golf, balneario, parador e 300 chalés de luxo. Que che parece, Lilo? O delirio. Os madrileños van nos quitar os chalés das mans. E ademais, como está no plan especial, nin lei de costas, nin hostias. Chalés a pé de praia. Demasiado bonito para ser certo, Macías. Que isto está no plan de desenvolvemento para a comarca afectada que mandaron os de Madrid, Xa. Cando foi o de Prestige, tamén íamos facer un parador e xa vestí. Pero iso foi porque cambiou o goberno, nin. E cando cambia o goberno outra vez, que? O parador ao carallo. Pois, cando cambia o goberno e veñen os outros, que son os que estaban antes ca estes, recordámosles que nos deben o parador do Prestige, xa está. Carallo, non que era neso. Claro, home. A alternancia de partidos, Lino. Esa é a base das boas democracias. Xa, pero temos outro problema, Macías. Cal? O Pozo da Traxedia está no catálogo de patrimonio. Diz que é románico ou algo así. Pon aí. Que é isto? É un DVD que me deron na oficina de patrimonio. Ha de ser o catálogo de monumentos protegidos. Mira ti no que gastan os cartos estes carallos. Parece un videoxogo. O Pozo Maldito. Conta a lenda que preto de Compostela había un pozo sobre o que pesa unha terrible maldición. Esta é a historia verídica que deu pé a que aquel lugar sexa coñecido como o Pozo Maldito. Cousa, Munia. Xa non hai decencia. Mira, non sei que educación lles dan a estes peregrinos na súa terra. O caso é que xa recibiu o seu merecido polo terrible pecado que cometeu. Atreverse a regatearlle o prezo do viño a loco. Onde se viu? Arreando con el. Este gordo venme bárbaro. E ti, trae para cá, que non fixeches nada para gañalo. Como que non, tío Lopo? Se lle metí unhas patadas que non ves. Ah, sí? Pois tes sorte de que non te denuncie por andar mallando no meu peregrino. E a ver se vas buscando un traballo honrado, que xa estou farto de manter a un langrán. Sí, iso. E se queres mallar un peregrino, vai buscar un. Que xa estamos fartos de traballar para ti. Pero si eu... Ai, Froilanciño, dincho polo teu ben, home. Tens que madurar, tens que facer un home de proveito, como a min. Non chego, amigo peregrino, meu amado. Aí ven un. Bos días nos de adeus. Ou ven por aquí para Compostela? Sí, pero si quere canto lle por unhas moedas a unha cantiga piadosa. Parece a ti un oficio decente eso de andarlle decir a xente que lle cantas unha cantiga. Home, que non sei facer outra cousa. Xa, que vergonza.
Que hai nese pozo? Pois non sei, que creo que nada. Xa, seguro que me queres cartos por contarme a lenda deste sagrado lugar, non? Non, de verdade, que non. Seguramente. Aquí foi donde o noso señor, o apóstolo, enterrou a cabeza dos mouros, a que lle cortou os mouros, non? Non sei, a verdade que non sei. Parta, déixame mirar. Está moi oscuro, a ver, axúdame aí. A ver. Pólleme das pernas. Isto está oscurito. Ui, Agárrame! que pesa moito! Agárrame! Ai, teña cuidado, ai! Está ben? Non! Ladrón, asasino! Espera que saia daqui, home! Non, que seguro que si sai, pégame! Diso podes estar seguro! Carai! Isto sí que foi chegar en ser. Nunca pensei que conseguir un traballo honrado fose tan doado. Traballo honrado é doado. Esta foi a lenda tal e como chegou ata nós. E de aquel pobre desgrazado que caeu no pozo non se volveu saber nada. Ata hoxe mesmo. Joder, Cari, ¿cómo son los gallegos esto, La tira la linterna a la chavala para que no esté a oscura y aún le entra más pánico. Esto no hay que ver. Pero cállate ya, histérica, que no sé quién me recuerda. ¿Qué pasa aquí? Pues nada, jefe, que la hemos tirado una linterna a la chavala para que tuviese algo de visión y se ha puesto a chillar la tía pastelera. Espera, home, nós intentando sacala a tipa, rompendo o lomo para sacala de aí, e vos veña a meter máis cousas ao pozo. Pero si ha sido la Cari, que ha dicho ella que vamos a tirarle una linterna para que vea algo ahí en el fondo del pozo. Que vamos a tirar la linterna, que vamos a tirar la linterna. Bueno, y esta ya sabe cómo es, que esta cuando se le mete una cosa en la cabeza, es que no hay quien la haga callar, Bueno, e o que hai que facer é poñer en marcha o protocolo de salvamento. Así que veña, arrancando todo o mundo fora do perímetro de seguridade, porque senón está un sin Dios. Veña. Bueno, tiene usted más razón que un santo, jefe. Y tú, Cari, no la contradigas, coño, no lo contradigas, que deja hablar a los profesionales de las catástrofes, que tú y yo no sabemos nada de estas cosas, que al fin y al cabo tú y yo no somos más que dos voluntarios que venimos acá para echar una mano y nada más. Bueno, para comer un marisquito si es que se tercia, ¿no? Jefe, y hablando de marisquito, ¿usted no sabrá de alguna tasca o restaurante para comernos unos percebitos ahí por aquí? Pois mira, tendes aí un bariño aí baixando pola costa, que non está mal. Vamos para allá entonces, gracias, jefe. Pero mira, non yo recomendo, Joder, pero ¿cómo son estos gallegos que no se sabe si subís o si bajáis, coño? Vamos a ver, ¿está bien el bar o no me lo recomiendas? O bar está ben, home, o bar está ben, non ten mal ningún. O que pasa é que o camareiro é, como lle diré eu, está un pouquiño desequilibrado. Desequilibrado, vale. A saber lo que querrá decir el gallego con lo de desequilibrado. Menos mal que le dimos esquinazo madrileño, Joder, mira que es pesado el tío, Oye, por cierto, aquí entre nosotros, ¿no sostiene un aire con el camarero? No, eu levo un cacho mirando para ele, agora que o dis, é cuspidiño, Moi ben, queren que lles traia a carta ou prefiren que lles diga o que temos de menú do día? Menú del día que sale más económico. Pero mira que desagarrada, Mose. Bueno, pois de menú do día podo ofrecerlles o menudo voluntario, que consiste nun primeiro, que é monte queimado, é dicir, verduliñas á plancha, e un segundo que son chocos ao prestigio, é dicir, na súa tinta. Tráete 3 menús, pues, y para esto lo que queda. Pois 5 menús do voluntario. Para beber podes ofrecer isto. É un barrantes de confianza. O noso pozo. O noso pozo, que oportuno, Pues oye, para no ser un panadés no está nada mal, Bueno, pois aí lles deixo. Disculpen, agora mesmo limpo todo isto. Y de paso tráete ya los chocos y las verduritas, anda, que me muero de hambre. Oye, ¿os parece que este hombre anda un poco inclinado? Pero que inclinado ni inclinado! Non consinto que usted fale mal dos meus paisanos, Tranquilo, gallego, tranquilo. ¿Cómo te pone, macho? Nunca lo había visto tan cabreado. Hombre, cabreado, pero que inclinado ni que nada.
este home o que lle pasa é que está un pouquiño desequilibrado. Eso sí. Te pongas así. Aquí veñen os chiquillos. Ah. Ahora comprendo por qué nos ponen buzo a los voluntarios. Sí, ¿por qué siendo tan blancos acaban tan negros? Hola. Xoias do cinematógrafo. Por veñas, en sucesivas conexións seguiremos informando sobre o drama do Pozo. Para agora, en Xoias do cinematógrafo, un gran clásico de todos os tempos, O Mago de Oz, coa impagable Judy Garland en todo o seu esplendor. O Mago de Oz. Because me podemos ir. Amigos, chegou o momento da despedida. Espantallo, non tes intelixencia, pero non te preocupes, porque lín nun libro que, ademais da intelixencia intelectual, hai outra emocional. E ti desa tes moita. Non che entendo nada, Dorothy. Era visto. Cafeteira Express. Non tes corazón, pero para facer café con leite tampouco che fai falta. Iso digo eu. E ti, León Mixiricas, es ben cobarde. Pero deixa que che diga unha cousa. Non me digas que me dá medo. Tanto ten. Ben, amigos, sigo polo camiño de baldosas amarelas. Adeus, amigos. Adeus, Dorothy. Somewhere over the rainbow, ay, la, la. There's a land that I hear up on the loop. ¡Olia! Judy Garland caeu no pozo. Ai, Dios mío, no, está de ser, eh? Non, gracias, que tomo médicos. Vaya caída máis tonta. Judy Garland! Unha muller extraordinaria. Teño días. Dixéronme que sabe vostede moitos cantares. É iso certo? E non vai ser. De feito, son unha das mellores cantantes da época dourada de Hollywood. E podería cantarlle algún tema aos espectadores do Ailalelo? Sí, pero calles canto? Ai, esa tan bonita como era... Somewhere over the rainbow. ¡Esa! Pois esta canción vai dedicada a todos os voluntarios e os espectadores de Ailalelo. Vai por vos. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once on the lullaby. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once. Boas noites, amigas e amigos. Esta fermosa canción sería un bo remate para o triste espectáculo desta noite. Pero non. Aínda teñen máis que dicir. Vou vos dicir unha cousa. Se Judy Garland non abusase dos barbitúricos, non tería caído no pozo. É ben certo que non tes corazón. Ademais, que fas ti no urinario se as cafeteiras non mexan? Ai, non. E logo pa que crees que teño este pitorro? E logo por aí non é por onde botar o café. Se queres pensar que é café o que boto por aí, arrati. Ai, que noxo. Eu bebendo todo o día de aí pensando que era café. Ai, xa se me están empezando a revolver as tripas. Onde está o retrete? Só tens que seguir o camiño das baldosas amarelas. Sodes ben parcos. Oes, para non ter cerebro tes unhas saídas moi boas. Ahora, eso sí, o que non entendo é que fai un espantallo nun urinario. E logo? Home, todo mundo sabe que os espantallos non tendes pirola. Como é que non? E logo isto?
Unha mazorca de millo. É ben fardona, Cando atopo unha máis grande, tiro con esta e poño outra no sitio. Mirade, perdoade, que se acabou o papel higiénico. Pensei que como ti estás feito de palla, a mellor podías me deixar unha pouca para... O que? Non. Que fan? Leo mexericas. E ademais é parvo que para limpar o cuco llevo a única parte do corpo que non teño de palla. Pois eu penso que o fixo aposta. Porque este leo máis que mexericas Que? xa sabes. Que é? Non sei. Pois que é un pouco pajarito, non teño máis que dicir. Que va, home, que... Non vai ser, como vai ser paxariños os paxaros o que máis medo lle teñen é os espantallos. E non biche con que atrevemento me foi directo a entreperna. Non, paxariño non creda. O que é non ter cerebro. As nosas desculpas e todo o noso afecto aos voluntarios que viñeron a axudar na catástrofe do Prestige e sobor de todo a maravillosa Judy Garland, que en paz estea. Ata a semana que ven. ¿Y qué hacemos los españoles cuando uno de los nuestros tiene problemas? ¡Arriba el hombro! ¡Gárgara! ¡Gárgara! Venga, Tron, pon rumbo a la Bacolla, que vamos a limpiar el chapapo. Outra vez o meu teu filho, o meu amigo caducado. O qué? O que de qué? O qué de... O qué? No, o de... Había aí un o qué? Non te preocupes, xa era de mi uso.